Na Mariña de Lugo, en Chavín, atópase o eucalipto máis alto de Galicia e posiblemente un dos máis grandes de Europa. Chámanlle o abo de Chavín. Foi plantado en 1880 e mide máis de 60 metros de altura e case 8 de perímetro. Este colosal exemplar é o máis bello deste conxunto, o Souto da Retorta, un monumento natural máis coñecido como o Eucaliptal de Chavín. Chegamos a este espazo facendo a pé unha ruta d'1 kilómetro. O sendeiro transcorre entre árbores xigantes á beira do río Landro. Un paseo de apenas 1 hora ida e volta, apto para todo o mundo e ideal para deixarse encantar pola natureza e a paisaxe deste frondoso bosque do norte de Lugo.